Pois o risco cero, xa o dicíamos onte, pois é case imposible, pero para tratar de minimizalo ao máximo, pois hoxe nos acompaña de novo Marcelo Oitabén, o noso experto en emerxencias de protección civil. Que tal, Marcelo? Benvido. Bos días. O primeiro que todos pensamos onte, claro, os que temos estor na casa, ademais, é que facer para evitar que se convirta nun risco para un pequeno. A ver, o que aconteceu, o drama que aconteceu con ese rapaz é bastante excepcional, vale? O do estor, queres dicir, Store, ¿no? sí, Que temos aquí algo similar, con estas cordas que poden quedar así. Sí, porque hai no de fío, hai no de tal, é bastante excepcional. De todos os xitos, como solventar algunha situación así? Bueno, pois unha vez colocado o estor na altura que queremos e tal, o único que se me ocorre é recoller, recoller o sobrante, recoller o ¿no? sobrante e poñelo pois nun ganchiño ou nun, bueno, pois nun soporte elevado que non este ao alcance dos cativos. Claro, porque xogando sen querer, pois poden enredarse facilmente arredor do colo e, en fin. Bueno, pois precaución cos estores, e logo temos aquí unha serie de elementos que pros cativos poden ser, claro, onte nos contaba Bernardo que o atragoamento, porque temos aquí, por exemplo, estes caramelos, non? Ou as pequenas pilas, botóns... Claro, que facemos, Marcelo, se un cativo se comeza a atragantarse? Vamos a ver, se un cativo se atraganta e comeza a tusir, significa que a obstrucción é parcial, é dicir, está respirando, pero con dificultade xa que ten ese obxeto. Entonces, de aí hai que, digamos, incentivalo, ainda que parece así unha tontería, hai que animalo a que o bote fora, que faga máis forza e expectore. Se non o consigue, entonces teríamos que intervir e pasar a facer o que sería a manobra de Helmholtz. E como se faría cun cativo? Porque temos aquí como un boneco, atentos na casa, claro, como reaccionaríamos cun neno que empeza... Que quere botar ese obxeto? Varía un pouquiño con respecto aos bebés dos nenos e mesmo dos adultos. Ainda que, bueno, nenos e adultos van un pouco igual, os cativos teñen un pouquiño máis de perigo, non? Por qué? Porque, bueno, son máis delicados, son moito máis delicados. O primeiro, aínda que sona perogrullo, é manter a calma. Temos que tratar de manter a calma, porque se nos poñemos nerviosos non razoamos e aí empezamos a cometer erros. Colleríamos o cativo, aproveitando o tamaño del, poríamoslo boca abaixo e abriremos a boca. Se o obxeto está próximo e o alcanzamos co dedo, retirarlo, facendo así un cuchariña. Que non conseguimos eso? Sempre controlando a cabeza, porque o pescozo dos cativos é moi feble, non está, digamos, suficientemente forte para soportar o peso da cabeza. Sempre controlando a cabeciña, daríamoslle a volta, vale? Aproveitando este dediño, manteríamoslle a boca aberta e teríamoslo así inclinado. E golpearíamoslle nas escápulas, vale? Na espaldiña. Ca man ou cos dedos. Sempre controlando a forza, evidentemente. Non é un adulto. Claro. Entonces, sí, porque, bueno, hai quen escoitei algunhas batallas. Ese momento como de estrés, que te atoras... Daríamoslle 5 golpes secos, vale? 5. Aí, 1, 2, 3, 4, sempre controlando a boca. Se nos fai incómodo, podemos buscar, ou ben baixarnos e facelo así, buscando un soporte ou unha cadeira, porque isto acontece moitas veces na casa, colleríamos e sentaríamos e faríamos o mesmo. Para qué? Para ter máis control sobre o pequeno. Daríamos esos 5 golpes, xiraríamos, comprobaríamos a boca e senón presionaríamos como se lle fixéramos, perdón, un RCP, vale? Con 2 dediños no esternón, vale? E presionaríamos aí. Sempre procurando mantelo cabeza abaixo, aproveitando a gravidade. E 5, por que no esternón? Porque hai que ter moito cuidado co abdomen. Os bebés, a mairande parte dos nosos órganos vitais, cando somos así de pequenos, están expostos. Entonces, no abdomen hai que evitar a toda costa facer presión, porque poderíamos causarlles lesións moi serias. Entonces, sería 5 no peito e 5 golpiños detrás, vale? Se isto non funciona e o neno chega a perder o coñecemento, xa teríamos que pasar a facelo RCP, vale? De todos os xeitos, inda que saíra ben na manobra, conseguiremos que sacar o tal, eu recomendo sempre que se chame igualmente aos servicios sanitarios. Por qué? Porque ese atragantamento, aínda que teña saído o obxeto, pode ter causado algunha ferida na gorxa, pode ter causado algún tipo de dano que non observamos. Entonces sempre é mellor que veña un médico e diga todo ben, ou hai que darlle un algo para a irritación ou o que sexa. Bueno, pois aprendemos, deixamos aquí o neno
na cadeira, se aprendemos a facer esa manobra. E logo, claro, temos outra serie de elementos, por exemplo, que facemos cos líquidos da limpeza? Os líquidos da limpeza, e non da limpeza, porque o aceite das cociñas e todo, sempre ben guardadiños ou ben nos mobles, nas armariños, con ferramentas que hai pezas moi útiles que serven para anclar e bloquear as portas, que a día de hoxe, bueno, calquera de nós se entra en internet e di como bloquear portas para cativos e tal. Pois hai un montón de páxinas que venden cousiñas de anclaxes, pequenos candados plásticos e tal, que impiden que un neno, simplemente tirando del... Ahora, o risco cero, como ben dixeches antes, non existe. É dicir, todos os que teñen ou tiveron nenos saben que os nenos buscan os problemas rapidamente. Entón, a nada que xiras a cabeza, aí os tes. Por sorte, hoxe en día hai moitos elementos que serven para protexer. Isto que, Marcelo? Isto é para justamente para as portas, vale? Para anclar nas portas. Son estes elementos dos que falabas, non? Estos son taquiños que serven para, digamos, as esquineiras e tal. As esquinas. Por qué? Porque os nosos pequenos teñen outras alturas e claro, pois as esquinas das mesas e tal non as ven, eles non están no seu rango de visión e van cas cabezas... Van explorando e tal. E despois este tipo de produtos están moi ben para as bañeiras, incluso para os platos de ducha, para evitar esbaróns. Pois Marcelo, moitísimas grazas por lembrarnos todas estas cousiñas. Un placer. Que seguro que a pais, nais e avós son de moita utilidade. Grazas, Marcelo. Un placer.